Cando vai o Compostela, cando o Compostela arrastra 100, 150 persoas, esta bancada na que nos estábamos absolutamente ateigada e un partido que foi, bueno, pois moi bonito, parecía un partido de playoff, no que se adiantou o Arousa con ese gol que en senón Javi Pazos leva 21 goles. O dianteiro do Arousa despois apretou o Compostela, fixadevos ese remate de cabeza de Primo Pau. E esta dobre ocasión, primeiro Santi e despois Saro. Clarísimas. E xa na segunda metade vai empatar o Compostela. Aí chega Mon dende o centro do campo, controla, remata cruzado, parecía que non ia demasiado forte ese tiro, pero non conseguiu reaccionar Lloves, e así puxo o empate do Compostela. Un empate que vista a xornada é un resultado magnífico. Tamén tivo oportunidades o Arousa para levar o triunfo, quedamos con ese 1-1.